Meu, é outra barrabasada de pleno máis, tío. Es que vaya a querer estar aquí, es insoportable. Nah, non pode ser. Sempre dixo o mesmo, macho. Estás exagerando. Nós alucinamos. Unha demostración máis de como o tripartito da dereita entende o poder como algo privado, opaco e afastado da maioría social. O pleno comezaba cunha declaración institucional polo 25N, un día que debería ser sinónimo de dignidade, recoñecemento e, sobre todo, defensa das mulleres que sosteñen a vida. Pois ali estaban, con 60 días de folga ás costas, as traballadoras do SAF. Mulleres que coidan, as que sosteñen a vida. Mulleres ninguneadas e precarizadas. Mulleres que encarnan o que significa a violencia estructural no mercado laboral. Salarios indignos, xornadas maratonianas, insultos, presións, risco real, meu. Non esquezamos que en xullo unha traballadora do SAF foi asasinada, asasinada por un usuario no concello do Porriño. É moi serio isto. E algúns intentan negar esta realidade, prefiren protexer ao capital. Non solicitamos algo tan básico como xusto, que se adiantase o punto sobre a súa folga indefinida, que é o tema máis grave e urxente de Ponteareas. E ainda por riba nun 25N, onde a súa loita representa a perfección a violencia estructural, económica e de cuidados que sofren as traballadoras. Perdón, é que me envenena este tema. E que fixeron os da dereita? Adiantar o punto e pasar por riba sen pena nin gloria para intentar escorrer o bulto e deixar falar as traballadoras sen facerlles o máis mínimo caso, como se fosen un papagallo. Plantouse. Levantou as cadeiras e abandonou o máximo órgano de decisión e representación do pobo. Imposible. Liscou e deixou o cheo para outro día. Celebrou o pleno a porta pechada, meu. Sen oposición, sen prensa, sen público, sen democracia. Pero ti, Seica, me jodes. Iso xa o fixo unha vez e foi un escándalo histórico. Así é como gobernan, facendo e desfacendo o seu antollo. Mentres, deixan fora as maiorías sociais. Quedo perplexo. O que pasou non é unha anécdota, é un síntoma. Porque cando o sistema se ve cuestionado pola xente do común, pola clase traballadora organizada, polo feminismo real e non o da propaganda. Extremas de violencia e escravitude moderna. O seu instinto sempre é o mesmo, pechar as portas, apagar os micros e protexer a minoría que representan, o poder económico. As traballadoras do SAF non pedían un favor, pedían o que lles pertence, pedían dignidade, pedían ser escoitadas no órgano onde se decide o futuro da súa vida laboral. E a resposta do goberno foi o silencio e o portazo. Perdón, meu, que ferve o sangue. Ahora xa lle falo a esta xente. O 1 de decembro de 2025, tras 66 días de loita incansable, deciden suspender temporalmente a folga. Presenciamos a proba de que cando a clase traballadora se organiza, a dereita treme. Déixanos un legado de valor incalculable. Ensináronnos a todas que os dereitos non os agasallan. Solicitando con amabilidade, o poder económico non che dará nin os bons días. Grazas, SAF, pola lección. Contra o capital, disidencia radical.